Son varias as alegacións formuladas polos edís do Bloque Nacionalista Galego ao documento orzamentario aprobado inicialmente. Reclaman que se establezan partidas para obras específicas que na actualidade permanecen agrupadas de xeito xenérico. Refírense en concreto a mellora na estrada de Cadrecha, Auxo e Vilariño ou na rúa San Roque e Adro do Caramiñal. Acreditamos que non hai unha suficiente partida orzamentaria para acometer o asfaltado e as melloras na estrada que vai de Cadreche a Ouxo e, polo tanto, exiximos que se desagregue unha partida dentro da coñecida nos orzamentos como asfaltado de pistas rurais e se coloque dentro desa unha partida específica de cando menos 30.000 euros para o arranxo desta estrada. Por outra parte, tamén é recoñecida, incluso pola propia corporación, a necesidade de efectuar melloras na zona de San Roque, Lamas e Andrés, e, polo tanto, vimos a solicitar que dentro da partida, tamén dentro da partida denominada asfaltados en zonas urbanas, e tamén en melloras de accesibilidade se desagreguen unha partida de 20 e 30.000 euros respectivamente, co fin de comenzar cos proxectos que hai que realizar en esas zonas para acadar en elas unha seguridade viaria e unha accesibilidade acorde cos tempos nos que vivimos. Tampouco existe partida orzamentaria para a creación de infraestructuras destinadas á mocidade, polo que propoñen o acondicionamento da antiga unitaria do Camiño Ancho. Precisamente dentro dun edificio de titularidade pública como é a Escola do Camiño Ancho, se estimen, ou sea, se destinen, mellor dito, 121.386 euros para a creación en esa escola, en as áreas, en as zonas circundantes, un espazo de uso precisamente para a Casa da Xuventude. Por último, solicitan que se habilite unha partida de 100.000 euros para a conservación das naves dos areos, a detraer dos fondos reservados para a rehabilitación do auditorio do Museo Valle Inclán.